ámbito cultural, no ámbito intelectual, no ámbito literario, era un hombre, foi un home extremadamente valorado por todos, moi respetado. E no ámbito popular, digamos que se coñecía un Valle Inclán que era a proxección de si mesmo, non? Home de tertulias, home noctámbulo, home de capa, home de manco, é dicir, toda esa parte máis anecdótica da súa proxección incluso física, non? Material, que despois tiña pouco que ver cunha realidade de home pensante, de home profundo, de home moi preparado, de gran lector, de aficionado profundamente á historia, por exemplo, de gran lector de feito. No ámbito popular, pois, se o medimos por as estreas teatrais, pois non era un home de grande éxito. Se o medimos polas publicacións dos seus libros, pois podería sorprendernos as tiradas de libros, o sea, podían ter hasta 15.000 exemplares de libros. Entón, quizás fora máis leído que visto, quizás a obra teatral contaba con un hándicap tremendo que era os propios recursos que o teatro da época non tiña e que Valle Inclán requería para a súa obra. Valle Inclán non forma parte do cánone de escritores do primeiro terzo do século XX español até despois de ter falecido e até que a súa figura é rehabilitada xa con moita posterioridade, especialmente a partir dos anos 60. Valle comeza a escribir, creo que é importante ter isto presente, nun momento no que o relato, o conto, a novela curta, comezan a ter unha presenza en termos de campo literario importante, tal vez inédita até o momento, aínda que os escritores da xeración precedente, Clarín, Pardo Bazán, tamén xa escribiron moitos contos. Hai un auxe importante da narrativa breve que obedece a criterios estéticos. Hai un certo cansanzo da novela longa, realista, hai un lector que demanda outro tipo de obras, e tamén hai outras posibilidades editoriais, quero dicir, a auxe da prensa, tamén das revistas literarias. Valle Inclán, como parte dos seus contemporáneos, fai parte dun grupo que, en certa maneira, pode ser considerado como marxinal, inicialmente. Eran os escritores novos, vamos dicir así, eran os escritores que se rebelaban contra o poder establecido por institucións como a Real Academia Española ou como a Universidade ou como as editoriais máis hexemónicas no mercado español e, por tanto, inician todo un proceso no que van progresivamente adquirindo unha maior relevancia social e unha maior relevancia dentro do campo literario. O ano 1902 é, nese caso, un ano clave, porque verdadeiramente aí publican algúns textos fundamentais, o propio Valle Inclán con a Sonata de Outoño, pero tamén Unamuno, pero tamén Azorín, e tamén Baroja, é dicir, que toda esa xoven xeración entón, antirrealista, basicamente, que é o que define a todos eles, Valle Inclán ten aí un caldo de cultivo fantástico. Tamén é a época das tertulias, é a época das relacións personais, é a época dos intercambios, das inquedanzas, de todo isto é algo enormemente vivo. Si se me permite a expresión, a narrativa breve, os relatos curtos son unha especie de taller. É dicir, Valle vai publicando os seus contos, vai incluso a veces publicando textos pequenos que non son exactamente contos, que logo vai ir incorporando as súas obras de maior envergadura, é dicir, en canto a extensión, claro. As sonatas, por exemplo, debemos ter en conta que a sonata de Estío incorpora, por exemplo, parte dun, é dicir, la Niña Chole, que é a protagonista de Sonata de Estío, é inicialmente unha novela curta que sae no seu primeiro libro, en Femeninas. Xurden entón as sonatas que teñen un referente nunha figura clave que é Rubén Darío, con unha linguaxe profundamente innovadora, naqueles atopan un espello, naqueles atopan esa necesidade de cambio que todos están a buscar, non?
e valle convértese a partir da tetraloxía das sonatas, convértese nun modelo, nun referente realmente do modernismo literario, o modernismo rubendariano, pero tamén do modernismo da modernidade, é dicir, da idea da modernidade. E camiñando precisamente na búsqueda dunha literatura nova e dunha linguaxe propia, vai inclán chego ao esperpento, pero tamén porque a realidade española non lle gusta, cada vez para ele é máis insatisfactoria, e busca tamén unha forma de crítica moi frontal, moito máis frontal que a anterior, que era máis evasiva. Dificilmente entenderíamos a Valle sin Galicia de fondo, dificilmente, é unha presencia constante. A paisaxe, a alma, a épica ou o lirismo, o celtismo nun determinado momento, o atlantismo. Hasta o ano 23 prácticamente podese decir que hai unha presencia de Galicia moi reiterada, primeiro nos contos. Entón, os primeirísimos contos de Valle Inclán están enraizados en Galicia. Todos os contos reunidos en Jardín Umbrío, Jardín Novelesco, a maior parte deles teñen ámbito galego. Para min é moi elocuente a nota que abre as edicións de Jardín Umbrío, na que o propio narrador vincula eses contos cos contos que o narrador escoitaba sendo neno da súa criada Miquela la Galana, que era unha criada vella que contaba aquelas historias de almas, duendes, etc., etc., e que o arrepiaban, non? O mundo da superstición, ese mundo un pouco rural, pero tamén o mundo da aristocracia rural. Valle Inclán non toca apenas a aristocracia urbana, toca a aristocracia rural, a fidalguía, ese mundo que está desmoronándose, que está desaparecendo, sustituído por unha burguesía que él aborrece, é dicir, porque considera que é vulgar, que é materialista, é dicir, non lle gusta nada o mundo burgués, de feito, rara vez, salvo en Luces de Bohemia, fala dese mundo burgués, non? Dese mundo rural, de fidalgos venidos a menos, que están sendo instituídos por unos movimentos que eles non comprenden, pero que ven como se desfai esa realidade, e, por tanto, é a nostalgia dun mundo que se perde, que desaparece. De feito, dice Valle Inclán en algún momento que o mundo dos maiorados, con todo o que tiñan de malo, era o millor que se conservaba de aquelas épocas pasadas, non? Probablemente esa idea da Galicia mitificada, da Idade de Ouro, é algo que Valle Inclán constroe, non vou dicir que nos seus primeiros textos, pero entre os anos 10 e inicios dos anos 20. Como digo, a partir dos anos 20 a súa imaxe do mundo é outra. Por tanto, esa categoría estética da que el falaba para Galiza existe e correspóndese cun mundo que está en desaparición e que el recoñece que remite a unha especie de ucronía, algo que non existe na realidade, mas que el gostaría de poder recuperar nalgún momento. Por tanto, está esa mirada entre fantástica, máxica, e o que é máis importante, é dicir, paulatinamente, digamos que vai, de alguma maneira, desaparecendo un pouco, ou matizando, mellor dito, esa dimensión fantástica para centrarse naquele imaginario colectivo que pretende recoller e que logo reproduce dunha maneira moi evidente nas comedias bárbaras ou en Divinas Palabras. Ese mundo popular movido moitas veces por instintos básicos primarios que revelan tamén unha crítica de fondo, non, dunha realidade precaria, dunha realidade doente, dunha realidade chea igualmente de ignorancia e de superstición, pero que recrea unha realidade cunha plasticidade apabullante, cunha plasticidade e unha beleza artísticamente falando, non? Pero tamén dunha dureza terrible, que moitas veces o que non se comprende moitas veces fora, non? Esa especie de dualidade que se xoga cos seus textos. Valle Inclán era un home que tiña moito interés na proxección da súa obra. Preocupáballe enormemente que non solamente que fora
distribuída, leída e vendida en España, sino que fora tamén fora de España. Por tanto, interese moito polas traducións da súa obra. Traducido basicamente en narrativa. É máis traducido en narrativa que en teatro. Francia, Inglaterra tamén, é dicir, ao inglés, ao francés, ao italiano, e despois a linguas menos comuns, como o búlgaro, por exemplo, o rumano, é dicir, que esporádicamente incluso atopamos traducións de Valle en vida, ou sea, por tanto, antes de 1936. Incluso hai alguna proposta de versiones cinematográficas, notamento no ano 35, en 1935 xa está enfermo, moi enfermo. En esas datas hai unha proposta concreta dun editor francés que tiña contactos con directores franceses igualmente para facer unha versión fílmica de obras de Valle Inclán. A partir dos anos 60, a figura de Valle Inclán comeza a ser recuperada xa non só para a literatura española, senón desde o punto de vista internacional. A mí, por exemplo, pareceme un dato moi relevante que no ano 1963 se estrenara en Francia, en París concretamente, Luces de Bohemia. Estreno mundial. Ano 63. É dicir, que estrenou o TNP, é dicir, que o Teatro Nacional Popular francés con Villard a la cabeza. E, por tanto, era unha obra, naquel momento, que se utilizaba como unha obra de reivindicación. Hai unha liña de comparatismo que surxe especialmente nos Estados Unidos, que progresivamente se implanta tamén nos estudos en España, e que fala de pôr a Valle Inclán á altura de escritores como Yeats, como Joyce, como D'Annunzio, como Maeterlinck, e comezan esas outras comparacións que poñen de relevo digamos, faces alternativas de Valle Inclán. A figura de Valle Inclán non ten acollida no mercado literario, non é un escritor que poida ser facilmente traducido. De feito, aínda hoxe en día, a maior parte das traducións que se fan de obras de Valle Inclán son feitas a cargo de especialistas na obra de Valle Inclán. E isto é un elemento que raramente acontece con outros escritores. De aí que a intervención digamos, do ámbito universitario, do ámbito académico, para recuperar esas outras alternativas do que significa Valle Inclán foi tremendamente significativo e segue a ser. Preparado, de gran lector, aficionado profundamente á historia, por exemplo, de gran lector de feito. No ámbito popular, pois, se o medimos por as estreas teatrais, pois non era un home de grande éxito. Se o medimos pola publicación dos seus libros, pois podría sorprendernos as tiradas de libros, o sea, podían ter hasta 15.000 exemplares de libros. Entón, quizás fora máis leído que visto, quizás a obra teatral contaba con un hándicap tremendo que era os propios recursos que o teatro de época non tiña e que Valle Inclán requería para a súa obra. Valle Inclán non forma parte do cánone de... No ámbito cultural, no ámbito intelectual, no ámbito literario, era un hombre, foi un home extremadamente valorado por todos, moi respetado. No ámbito popular, digamos que se coñecía un Valle Inclán que era a proxección de si mesmo, non? Home de tertulias, home noctámbulo, home de capa, home de manco, é dicir, toda esa parte máis anecdótica da súa proxección incluso física, non? Material, que despois tiña pouco que ver cunha realidade de home pensante, de home profundo, de home